Benvidos a moiceleste.com. O culebrón de Jozabet, do que falábamos a semana pasada, acabou ben, rematou ben. Rematou con final feliz, que non sempre pasa, pero neste caso, pois, Jozabet sigue no Celta. Digo sigue porque é un fichaxe un poquinho estrano. De feito, poucos xogadores nos últimos anos foron presentados dúas veces en un intervalo de menos de 6 meses. Pois, bueno, Jozabet estuvo en ese caso. Non sei cando foi o último... último caso similar, pero bueno, en todo caso, como anécdota, está ben o de Jozabet, presentado dos veces no mesmo ano, regresa a Vigo, de donde realmente non se foi. Estivo cedido aquí na segunda volta e agora pois o Celta conseguiu chegar a un acordo co Fulham para facerse co xogador. Era o que querían as dúas partes. Quería o xogador, por suposto, estaba moi moi interesado en volver a Vigo, quería seguir a súa carreira no Celta, creo que é un club que lle vai a perfección, que encaixa como un guante no estilo de xogo de Jozabet, e o Celta tamén quería a Jozabet, un xogador que deu un rendimento fantástico durante a segunda volta da temporada pasada. Foi un xogador que se moveu entre o equipo reserva, que xogaba cando rotaba a Berisso, que ele era o titular indiscutible e o líder daquel equipo, e entre ser o xogador número 12 do equipo titular. Xogou partidos importantes, minutos importantes. Lembremos que a segunda parte do partido do Old Trafford xogou unha íntegra, os 45 minutos. Lembremos que en outros partidos pues, tamén apareceu. Deu o pase de gol a Cabral no partido da eliminatoria de 16avos de final contra o Shakhtar. Foi, portanto, un xogador moi importante en varios partidos importantes, valga a redundancia, para o Celta na temporada pasada. Evidentemente, pues, o Celta quería continuar con él, un Zue de o visto bon. E Jozabet chega a Vigo, donde firma un contrato ata o 30 de xuño de 2021 cunha cláusula de rescisión, perdón, de 30 millóns de euros, que non está nada mal. Sitúase pois, entre a zona noble, digamos, a nivel de cláusulas de rescisión do Celta. Por tanto, bueno, é un xogador que o club valora, o que o club pois, quere continuar con ele no futuro, e que espera ou agarda que evidentemente explote no Celta e se convirta en ese gran xogador que xa apuntaba na época do Rayo Vallecano. Felipe Miñambres coñeceu moi ben, por eso pois, foi a por el xa no mercado de inverno, fichou no seu momento do Jaén para o Rayo Vallecano e agora pois, volveu a recomendarlle o Celta e bueno, pois, acabou chegando aquí un xogador que no Rayo demostrou moitas cousas, especialmente unha gran chegada, algo que en Vigo quizás demostrou un poquinho menos, tamén o mellor pola posición da que partía. Marcou dos goles, pero é certo que tivo varias ocasións e que puideron ser máis. Puideron ser bastantes máis, pero bueno, finalmente se quedou en dos goles. Agardemos que para o que ven, pues, mellor esa cifra. Veremos tamén que percorrido vai ter no equipo. En principio, salvo cambios, parece que Radoya, Tucu e Bas parten con vantaxa e que él posiblemente este ahora mismo en esa posición de xogador número 12. Veremos, porque a pretempada vai ser longa. Él conseguiu unha das cousas que quería, que era empezar o traballo, o sea, empezar a pretempada co resto dos compañeros. Ademais, físicamente, pois ten unha certa vantaxa, porque leva adestrándose co Fulham pois prácticamente dúas semanas, unha semana e media se desadestrou. Así que, en ese aspecto, vai a ser un xogador que teña esa vantaxa e a partir de aí, pois, a adquirir os coñecementos necesarios para adaptarse ao sistema e o que pide un Zue e intentar, pois, facerse con posto no C titular. Calidade ten, e por que non? Pode conseguilo. Non podemos ou non deberíamos de descartalo, desde logo para a titularidade, porque é un xogador que xa demostrou ano pasado que pode ser moi, moi importante, que eu creo que este ano pois, vai a ratificar esa sensación que tiñamos moita parte do celtismo de que era un fichaxe necesario, que era unha fichaxe necesaria. Seguramente, eso sí, hai outros rumores, outros tipos de xogadores en posicións similares que evidentemente non virán, porque xa é Jozabet, é dicir, ese é o mediapunta, por tanto, se son outro mediapunta, seguramente, pois, pode que existir un interés no pasado, pero seguramente, pois, non acabará recalando en Vigo. A Jozabet recibimos evidentemente cos brazos abertos, é un xogador que non é unha fichaxe ouso, como digo, porque todos sabemos máis ou menos o que pode dar, pero temos, inda así, curiosidade por saber o que pode dar con un Zue. Vamos a ver que rol lle otorga o adestrador Navarro e que é o que nos pode dar
Jozabet de cara ao futuro. Eu creo que é un xogador que na Liga Española el xa acaba de descubrir que Inglaterra, pois, igual non é para el, que a Liga Española lle encaixa perfectamente o seu estilo, e por suposto, como decíamos antes, o Celta incluso máis, porque o estilo de xogo alegre, combinativo, pois permite a el moverse moi ben, sabe, ten moi bon toque, xogador de moi bon pé, ten tamén chegada, como decíamos, entón é un xogador que por aí pois pode ser moi moi interesante para o Celta. Este ano, o que, sobre todo, o que demostrou a temporada pasada en Vigo, ese gran toque do que falamos, era un xogador que era capaz de cambiar o rumbo dos partidos coa súa tranquilidade. É dicir, un partido que estaba completamente tolo, pois en moitas ocasións pasou, el entraba ao campo, era capaz coa súa calma, non, de trasladar esa tranquilidade a todo o equipo e non perder a velocidade, porque é un xogador que parece lento, é un xogador que parece que parece, pois non ten un físico moi imponente, sin embargo é duro, é forte e aparte pode que el non sexa Usain Bolt, pero o balón móvese con moitísima rapidez cando lo ten. Así que é un xogador que vai ser fundamental e clave para ese estilo que quere Unzué, ou que supoñemos que quere. Veremos, de todos modos, cando empecemos amistosos, cale o estilo que ten o Navarro, pero entendemos que se parecerá ao que tiñe o Numancia e que se parecerá seguramente bastante ao Celta de Luis Enrique. Así que con Jozabet, que seguramente é un xogador importante, pois pues, agardo que disfrutemos moito este ano. Eu particularmente alegro-me do seu regreso. Nada máis por hoxe, simplemente queríamos pois darlle a benvida a Jozabet, a nova a rebenvida a este xogador, o sevillano, que oxalá pois na segunda etapa no Celta pois lle vaya moitísimo mellor incluso que na primeira, e que pois estes 4 anos que ten de contrato demostre que mereceu a pena ir a por ela a Londres. Sin máis, como digo, pídevos que vos subscribades a este canal, dade ya me gusta se vos gustou o vídeo, non sea de rancios, e como sempre, o de sempre, sede moi moi felices. Ser todo.